cesar con C e outro cezar con dúas zetas. Polo tanto, moitas gracias por estar aquí nesta carballeira. Como digo, nesta carballeira no corazón de Compostela, cando os días eran máis complicados, cando nesas semanas máis duras da pandemia, toda a sociedade galega, tamén nós, na nosa vida persoal, buscábamos as nosas bases máis firmes, as nosas conviccións máis profundas, e a sociedade galega atopou o que está sempre aí, o rural galego, o rural de Santiago de Compostela. Con toda a súa importancia de sempre, o rural galego, o alicerce fundamental, ese apoio imprescindible, a importancia do rural como gran suministrador de alimentos, o noso leite, a carne, esa gran horta galega, o noso rural como ese lugar único de vida san e saudable fronte ás prisas, o estrés e as aglomeracións da cidade, e, por suposto, o noso rural, a importancia do rural como esa orixe das nosas tradicións e cultura tan importantes neste tempo de incertidume. É importante tamén non esquecer que cando estamos coas nosas orixes estamos tamén co noso futuro. É unha campaña extraña, estámoslo vendo, é un acto diferente, fermoso pero diferente, pero inda que seña unha campaña extraña non podemos esquecer que é a campaña máis importante dos últimos anos, porque o que temos por diante é a legislatura máis complicada da que podemos ter memoria, con importantes retos económicos. Todos os datos que temos xa nos din que a crise vai ser peor que a do ano 2009, todos os datos que chegan anticipados, os datos de paro, os datos de débeda pública, a caída do PIB, e, polo tanto, necesitamos estar aí. Retos tamén no eido sanitario para intentar compatibilizar a situación COVID coa situación ordinaria, hospitalaria, non poden volver a pechar os hospitais, retos sanitarios como son os rebrotes que estamos vendo, e retos sanitarios que ningún quere atoparnos cunha segunda onda. Polo tanto, non é momento de frivolidades, non é momento de gobernos de experimentos, de multipartitos en experiencia, é momento de gobernos solventes, de gobernos serios, de gobernos con unidade de acción. A Xunta de Galicia fixo un bo traballo, creo que neso coincide toda a sociedade galega, un traballo, como digo, serio, solvente, con unidade de acción. Eu, como testigo privilexiado, está aquí tamén Rosa, membro do goberno de Alberto Núñez Feijóo, e poderá acreditar tamén o orgullo, a admiración e o respeto polo liderado de Alberto Núñez Feijóo durante estes 3 meses tan complicados. Estou convencido, como dicía antes, que a maioría da sociedade galega tamén comparte estes sentimentos de orgullo e de admiración polo noso presidente. Somos un partido que sabe xestionar as crisis, xestionamos a crise do ano 2009, sacamos a Galicia desa crise económica, tocounos volver xestionar esta crise sanitaria, esta epidemia na que estamos traballando arreo para poder sacar a Galicia nas súas mellores condicións, e, polo tanto, hoxe aquí pido o voto para o Partido Popular de Galicia para 12 de xullo, para poder seguir blindando Galicia fronte ao caos exterior e para poder seguir xestionando Galicia ao noso xeito, ao xeito galego. E remato xa dende esta carballeira. Eu quero dicirvos que Santiago sinte a Galicia, que Galicia sinte a Santiago, e con ese sentimento eu pido aquí en Santiago, eu pido a Santiago, eu pido a Compostela, eu pido a todo o rural de Galicia que o vindeiro 12 de xullo enchedes as urnas cos votos do Partido Popular de Galicia, enchedes as urnas cos votos de Alberto Núñez Feijóo, enchedes as urnas co futuro de Galicia. Moitas gracias. Bueno, moi boa tarde. Gracias, Borja, por esas preciosas palabras para unha das parroquias máis bonitas de Santiago. Santiago ten un rural moi grande, Santiago ten un rural cheo de xente,
para eses que din que Galicia ou o rural galego está vaciado, pois eu lles recomendo que visiten Santiago, pero non o Santiago do centro, que ese é o que conoce todo o mundo, sino o Santiago rural, que esta é unha boa mostra de todo o que se pode disfrutar en Santiago ao marxe da catedral, dos monumentos e do que realmente é máis coñecido por aí. Gracias, Rosa, tamén a nosa conselleira. Moitas grazas por todo o traballo que levades feito no Goberno galego, como decía Borja, nestes meses duros para Galicia, pero que grazas a ter un goberno serio e responsable como que tivemos, pudemos saír adiante moito mellor que outras comunidades autónomas. E tamén acompáñanos Pedro, que é o noso portavoz no grupo parlamentario, que tamén dentro do Parlamento se fixo pois un traballo moi importante, quizás máis silencioso, pero moi importante, porque tamén tivemos que abrir as portas do Parlamento nun momento en que o tiñamos pechado, porque estábamos xa cunhas eleccións convocadas e, por tanto, estábamos baixo mínimos, estábamos ca Diputación Permanente e tivemos que abrilo porque o Partido Popular, o Goberno do Partido Popular, deu explicacións, o presidente Feijóo foi transparente, non engañou en ningún momento, non ocultou ningún dato en ningún momento. Vimos a diferencia de ter un goberno serio, responsable e transparente, como foi o de Galicia, frente a un goberno do Estado que brillou a transparencia, a seriedade e a capacidade de anticipación brillou pola súa ausencia. Gracias a todos. Ben, eu quero agradecervos tamén a todos que unha tarde veraniega como a de hoxe do mes de xullo, un domingo de xullo, estedes con nós, estedes acompañando o Partido Popular, porque iso é unha sinal inequívoca do voso compromiso co Partido Popular. Co Partido Popular de Galicia é un compromiso inequívoco con Alberto Núñez Feijóo, co proxecto que representa Alberto Núñez Feijóo, o noso presidente. Eu quero agradecer ese compromiso porque tamén é importante que o presidente Feijóo, cando chegue, vexa que o seu proxecto, que o que leva feito hasta ahora, tamén está recompensado e recompensa a vosa presencia hoxe aquí. Mirade, estamos na mitade da campaña. Todos os días estamos en diferentes sitios, con diferentes persoas, estamos en rural, estamos nas cidades, estamos con empresarios, estamos con xente do comercio, estamos con xentes, con funcionarios, estamos con xente de todo tipo. E todo o mundo coincide en dicir que ben se fixeron as cousas en Galicia, en dicir que sorte temos con este presidente. Xente que fala con familia que ten fora de Galicia, que tamén lle trasladan a sorte que temos con este presidente. E o compromiso que os amosades aquí, acompañándonos en esta tarde de domingo, en esta tarde de verán, que podíades estar pois no río ou na playa, ou que a vosa familia disfrutando da súa compañía, pois estades con nós. Eu quero que ese compromiso tamén o trasladedes o próximo 12 de xulio nas urnas, porque é a forma de comprometerse e de darlle as gracias a Alberto Núñez Feijóo, de darlle as gracias ao Goberno da Xunta de Galicia de todo o esforzo que levan feito por nós, polos galegos, porque todo o que se leva feito, a anticipación ca que se actuou na pandemia, o traballo que se leva feito de transparencia, como decía antes, de dar os datos, de ter posto a disposición dos galegos os mellores servizos sanitarios, a pesar de que a oposición está todo o día criticando a Feijóo e ao goberno do PP. Sempre están dicindo o mismo, os recortes, os recortes, os recortes. Eso é falso. Se houvese tantos recortes en sanidade, a sanidade non estaría tan preparada como estuvo para atendernos a todos e que ningunha soa persoa quedara sen atención sanitaria. O dicía outro día o presidente, aquí se deron altas de persoas de 107 anos, de 104 anos, de 103 anos. Como poden decir que deixamos aos nosos maiores abandonados? Como teñen esa desfachatez de decir que o Partido Popular de Galicia abandona os maiores? Son o noso gran valor, son as nosas referencias. Os galegos nunca deixamos a ninguén atrás, e moito menos aos nosos maiores. E o Partido Popular nin o fixo, nin o van a facer. E por iso vos digo e vos pido que ese compromiso que amosades hoxe aquí, e se realmente pensades como toda esa xente que nos traslada que a xestión do Partido Popular, a xestión de Alberto Núñez Feijóo nesta crise foi boa, foi magnífica, pois que llo devolvamos nas urnas. Que enchamos as urnas, como decía Borja, de papeletas do Partido Popular de Galicia, das papeletas para Alberto Núñez Feijóo, para que todos teñamos un futuro mellor,
De nada vale queixarnos o día seguinte. Mirade, hai xente que di, bueno, xa tedes feito todo, xa está todo feito, ides gañar, ides de calle. Escoitamos moitas veces esa frase estes días. Non vos confiedes. Ese é o noso peor enemigo, a confianza. En confiar que as urnas están cheas. Hoxe as urnas están vacías. As enquisas non enchen as urnas de votos. Só nós, indo o 12 de xullo a votar a papeleta do Partido Popular, imos encher de votos as urnas. Antes non imos facer absolutamente nada. Non vos confiedes. Falade ca xente, cos vosos veciños, cas vosas familias. Decídelle que é importantísimo. Mirade, en Santiago temos o exemplo. Temos o exemplo de 4 anos nefastos do goberno das Mareas de Podemos. Temos o exemplo aí atrás. Non hai ningún ano que votamos a Martiño Noriega de alcalde de Santiago. E por qué? Porque non fixo nada por Santiago. E houve moita xente que non foi a votar en maio de 2015 porque, bueno, pois por diferentes causas, por diferentes cuestións, pero era xente do Partido Popular. E despois lamentábase e decía, por que non iría a votar e agora temos que aguantar a este. Pois eu vos pido que o próximo domingo vayades todos a votar e que o luns non teñades que lamentarvos por non haber ido a votar e por pensar que estaba todo feito. Así que eu vos pido que acompañedes ao Partido Popular e acompañedes a Alberto Núñez Feijóo no futuro que nos queda por diante. Decía Borja, pasamos unha crise sanitaria e agora ven o peor, ven unha crise económica e unha crise social. O goberno do Partido Popular ten demostrado que o fai ben, ten demostrado que no peor momento, con menos cartos no orzamento, fomos quen de investir máis en sanidade, de abrir centros de saúde, de abrir hospitais, de reformar centros de saúde que estaban pois algúns en malas condicións, outros se lle puxeron aparatoloxía nova, se incrementaron e se ampliaron as urxencias. Se todo eso non se tivera feito nos peores momentos, nos momentos de crise onde había menos cartos, hoxe non poderíamos ter respondido á crise sanitaria como respondimos, e igual á crise económica. O Partido Popular ten demostrado que apoia ao empresariado, que apoia aos autónomos. E por qué? Porque son os que xeneran actividade económica, son os que xeneran emprego, son os que van a arriesgar o seu patrimonio para que todos podamos ter pois os nosos fillos, os nosos pais, as nosas familias traballando. Sin actividade económica non hai nada. A mellor política social é o emprego, e nós o decimos sempre, e nós non imos criticar os empresarios como fan os outros, porque eles os demonizan. Porque temos escoitado moitas veces que Amancio Ortega, bueno, non hai moito, o señor Pablo Iglesias puso un tuit dicindo que era un terrorista. Un señor que xera moitísimos empregos, miles de empregos, non só directos en Zara ou en Inditex, en as tendas, todas as empresas que traballan para Inditex. O decían outro día, pois empresas que fan as reformas das tendas, empresas do textil que lle venden telas para facer as prendas, de fíos, de botóns, de limpieza que limpian as instalacións. Non pensemos só nas traballadoras e nos traballadores que están atendendo ali. Hai moitísimos empregos, directos e indirectos, pero como eso en todos os sectores económicos. Por tanto, creo que debemos de pensar no futuro. E o futuro é o Partido Popular. E o futuro é o proxecto que nos presentamos. Temos un magnífico programa. Pedro coordinou o programa electoral do Partido Popular. É un programa medido, é un programa serio, é un programa riguroso, é un programa realista. Nós non prometemos o que non podemos facer. Eso lle deixamos aos outros. Hoxe eu vía na prensa unha páxina entera de publicidade do Partido Socialista, mentindo, dicindo que van a crear máis prazas de emprego público, cando eles en Madrid nos están negando poder abrir as prazas para sanitarios. Por que non nos deixan? Por que non deixan que a Xunta de Galicia convoque esas prazas? Non, pero é máis fácil poñelo nunha páxina publicitaria no periódico de hoxe para, bueno, pois para que os voten os demais. Nada máis. É o único que buscan. Teñen única e exclusivamente un afán electoralista. Non miran por resolver os problemas da xente, porque se realmente os miraran, o señor Caballero que tiña que estar facendo era dicindolle a Pedro Sánchez que nos deixe convocar esas prazas de sanitarios para poder ter máis prazas de sanitarios atendendo a nosa xente. E non poñelo nunha páxina de publicidade no periódico. Din que o Partido Popular pois liquidou a industria en Galicia. Pero se pode ter máis desfachatez. Se pode ter máis desfachatez para decir
que é o Partido Popular o que desmantela a industria, cando son eles os que están agora pechando Alcoa por non poñer un estatuto electrointensivo en marcha. Bueno, creo que ven o noso presidente. Vamos a dar un aplauso. Bueno, pois, como xa chegou o presidente, os convocamos aquí para escoitar o presidente. Eu simplemente vos vou a dar as gracias por ese compromiso que amosachedes hoxe co Partido Popular e vos pido que revalidedes e que comprometades ese esforzo que nos queda unha semana nada máis para acabar a campaña, que sigades traballando por nós, que sigades falando cos veciños, cos amigos e con todos para que o domingo enchamos as urnas para votar ao Partido Popular de Galicia e volver a facer presidente a Alberto Núñez Feijóo. Moitas gracias. Muchísimas gracias. Hermosísimo lugar este desta parroquia de Cesar. Gracias a todos que vides aquí e que seguides defendendo as siglas do Partido Popular de Galicia. Muchísimas gracias a Borja por traernos ata aquí e poder compartir este lugar tan fermoso, este lugar tan galego, este lugar con estos fermosísimos carballos e con esta paisaxe tan fermosa de Galicia. Gracias, Paula. Gracias, Pedro, Rosa, amigos, compañeros da Corporación de Santiago e queridos veciños. Eu quero decirvos claramente que veño aquí a pedir un voto. Podíamos andar rodeando durante moito tempo, pero o mellor é falar directamente. E veño a pedir un voto para que Galicia siga gañando, para que Galicia siga tendo un goberno previsible, un goberno estable, para que haxa un goberno que goberne, un presidente que presida, e para que Galicia siga camiñando nos próximos anos que non veñen nada fáciles. Eu veño aquí a decirvos que o 12 de xullo lle prestedes 15 minutos a Galicia para construir a Galicia do ano 20, 21, 22, 23 e 24. Eu veño aquí a decirvos que se mentedes ben co voso voto na urna para recoller unha colleita xeitada dentro de 4 anos. Eu veño aquí a decirvos que todo está preparado, pero nada está decidido. Veño, pois, a someterme a democracia que consiste en elexir libremente, cada 4 anos, a quen creemos que a mellor solución, diría un optimista, ou a quen creemos que a solución menos mala, diría un pesimista. Pero o certo verdade é que non deamos nada por feito, porque nada está feito. E a abstención, o non ir ás urnas, é un voto directo o multipartito. Mirade, eu non me presento para derrotar a ninguén, eu me presento para intentar que gañe Galicia. Non me presento para desunir este pobo, senón para unilo. Non me presento para crear problemas, senón para solucionalos. O día 12 de xullo ou gana o multipartito e todos saímos perdendo, ou gaña o partido mayoritario e mayoritariamente salimos gañando. As victorias non se logran nas enquisas. As victorias non se logran esperando a que sucedan. E os votos da maioría non se logran pensando que a maioría se irá a votar. A maioría somos nós. Todos que estamos aquí temos as mesmas posibilidades de elexir o presidente da comunidade autónoma. Empezando polo que este máis atrás e acabando polo que fala. Un voto, unha posibilidade. Unha muller, un home maior de 18 anos, a mesma posibilidade que calquera. E só hai unha maneira de lograr a victoria indo a votar. E só hai unha maneira de conseguir unha victoria realmente para o conxunto do pobo, unirnos.
porque dividirnos e separarnos e restar nunca trouxo nada bo. Non coñezo a ningún gran país que estea fragmentado, dividido. Todos os grandes países do mundo son aqueles que son capaces de coincidir a maioría detrás de un proxecto, con todas as deficiencias e dificultades do proxecto, para intentar leválo a cabo e ir mellorando día a día e así conseguir unhos bons resultados. Non deixemos de pedir o voto a ninguén. Nin por máis seguros que esteamos de que a este xa non lle vou a pedir porque sei que nos vai a votar, nin por máis seguros de que esteamos do contrario a este para que yo vou a pedir se xa sei que non me vai a votar. Pois non deixemos de pedir o voto a ninguén. E despois non deixemos de ir a votar. Por moi seguro que parezca o resultado, non hai ningún resultado na mentras non acabe o escrutinio, o reconto de cada voto. E mentras non se sumen e se asignen. E por eso, queridos amigos, hai que pedir o voto en primer lugar ás familias que coñecemos, as familias amigas. Hai que pedir o voto aos veciños, porque Galicia é unha gran familia onde viven 2.700.000 veciños. E hai que pedir o voto tamén aos que non nos votaron noutras eleccións, pero agora, pois non lle gusta que o seu partido se mezcle con calquera. Non lle gusta aos socialistas, probablemente, que se mezclen cos nacionalistas, cos populistas e cos independentistas ou rupturistas. Non lle gusta. O mellor, hai xente que nun concello pode votar a un alcalde do PSOE, pero non está de acordo en que goberne co bloque e co populismo. E a ese xentes hai que pedirlles o voto. E hai que pedirlles o voto tamén a aqueles que votaban a partidos que non sacaron escanos e que se deron conta que o seu voto non vale, que non se traduce en escano concreto, que a xente que vota a partidos que non consiguen escanos ao final o que están facilitando é que non goberna a maioría, e que goberne aqueles partidos os que nunca queres que voten, nunca queres que gobernen. Coller votos de Vox e de Ciudadanos, ao final ningún concelleiro, ningún parlamentario, e ao final quedan no aire, sin producir escanos. Amigos, eu pido vos que nos unamos o 12 de xullo. Que nos unamos como nos unimos no ano 9 con cando viña Maldadas, no ano 12 cando se decía que España había que rescatala, vos acordades ben? E no ano 16 cando había unha enorme inestabilidade en España e había que aquel no es no do señor Sánchez que lle fixo a Rajoy repetir 2 veces as eleccións e despois de repetirlas por segunda vez seguía dicindo no es no. E veu Galicia e un domingo sacou maioría e o domingo seguinte o señor Sánchez foi sustituído no Partido Socialista Obrero Español e a partir desde aí o Partido Socialista se abstivo e a partir de aí empezou a haber goberno. Por eso, queridos amigos, non deixedes fragmentar o país. Non deixedes dividir entre leiras, entre grupiños. Non deixedes que cada un que monte o seu partido despois monte un lío para intentar gobernar unha parte dunha consellería ou a metade dunha dirección xeral. Mirade, nós propoñemos traballo, sanidade e traballo, traballo e sanidade. Por qué? Porque vivimos todavía na pandemia, só hai que ver as máscaras que temos todos. Lamentablemente o virus está. Fomos capaces de derrotalo no ataque máis frontal que tivemos, pero ese virus está latente, non hai ningunha vacina, non hai un tratamento eficaz, e cando haya, veremos se a vacina é realmente eficaz. Toda a xente se vacina da gripe, pero a vacina da gripe eficaz pode ser para o 50 ou 60%. Canta xente maior fallece cunha gripe como consecuencia das complicacións respiratorias que supón unha gripe. Canta xente maior que aínda que se vacina lamentablemente está nunha situación límite. Cando entra unha gripe potente, baixan as temperaturas e hai enfermedades respiratorias e xa non che conto se hai enfermedades de base. Un cardiópata, un diabético. Por tanto, amigos, isto vai pa longo. A pandemia vai non para meses, sino para anos. Oxalá nos equivoquemos. Pero ese é o que hai. E engañar a xente non forma parte do noso diario político. E por eso nos anticipamos e nos seguiremos anticipando. E cada vez que veamos que hai algunha posibilidade de contagio, actuaremos. E cada vez que vexamos que hai un concello, unha comarca con dificultades, activaremos todas as medidas preventivas para intentar
protexer a saúde dos veciños. Por iso, queridos amigos, vos propoñemos seguir traballando na remodelación dos hospitais, na ampliación dos mesmos, na construción de centros de saúde, na telemedicina, que é seguir os enfermos sin necesidade de ingresalos nas súas casas porque teñen patoloxías banales, ou polo menos non críticas. A posibilidade de facer consulta telefónica para que a xente non teña que ir a un centro de saúde se o pode resolver cunha conversa co seu médico de familia. Vamos a seguir traballando en sanidade porque grazas a traballar en sanidade os mellores datos da pandemia os conseguimos durante estes meses Galicia, Canarias, Canarias e Galicia. Por iso, queridos amigos, se non houbéramos feito todos os hospitales que fixemos, se non houbéramos finalizado e equipado o Hospital de Lugo, se non houbéramos ampliado por 4 a superficie de urxencias da Coruña, se non houbéramos feito un edificio completo de hospitalización en Ourense, se non houbéramos duplicado a superficie no Hospital de Villagarcía ou no Hospital da Mariña Lucense, e, por suposto, se non houbéramos feito o gran Hospital de Vigo, probablemente colapsarían os hospitais como colapsaron en moitos lugares de España. Por iso, durante todos estes anos que decían que non cuidábamos a sanidade, resulta que cando se somete a un test máximo a sanidade de toda España, resulta que o Servizo Sanitario Galego é dos servicios de maior nota. Non o digo eu, o dixo o Dr. Simón, que dixo que a xestión da pandemia no Servicio de Saúde Galego fora excelente. Queridos amigos, temos que seguir ampliando o Hospital de Santiago, a resposta é que sí. Temos neste momento un proxecto constructivo arquitectónico para concretar a obra que vamos a realizar no Hospital de Santiago. A realidade é que sí. Fixemos o centro de saúde en Galeras? Certamente sí. Por iso vamos a seguir traballando como fixemos, mellorando a tecnoloxía de Santiago, mellorando as UCIs e a reanimación de Santiago e, por suposto, incrementando a plantilla. Hoxe hai 2.500 persoas traballando máis na sanidade que fai 10 anos, sin contar as 1.700 que siguen traballando máis porque as contratamos para a pandemia e siguen todavía traballando nos hospitales e nos centros de saúde. Nos propoñemos cuidar o futuro. Estou vendo desde aquí a plantación de millo que hai abaixo. O futuro é o que se sementa nas escolas, é o que se sementa nos institutos, nos centros de formación profesional, nas universidades. O futuro é a educación. Poder decir aquí tranquilamente que fomos quen de disminuir a metade o fracaso escolar nestes últimos anos, do 26% ao 11%, que fomos quen de ter unhas notas que tamén os servicios educativos se someten a notas, o que se chama o informe PISA, que mide a capacidade das matemáticas, en ciencia, en comprensión lectora, etc., e que fomos quen de sacar mellor nota que o resto de España e mellor nota que a media dos países da OCDE. E fomos quen porque temos máis profesores por alumno que nadie. E fomos quen tamén porque temos as universidades máis accesibles que nadie. A matrícula universitaria costa no ano 20 o mismo que costaba no ano 2009. Non subimos un euro. E somos o servicio universitario máis asequible de España. Por iso vimos a falar do que entendemos que lle interesa a xente. Para que vamos a vir a falar a insultar a nadie, a descalificar a alguén, ou a meternos ou a fracturar a sociedade? A non nos preocupan os bebés que nacen en Galicia porque deberían de nacer máis. E por iso lle dixemos a todas as familias: Galicia será a primeira comunidade autónoma con escola infantil gratuita para os segundos e sucesivos fillos. E é así dende o mes de abril. As familias aínda non o notaron porque en abril estaban as escolas infantís pechadas, pero o notarán a partir de setembro, cando non teñan que pagar polos segundos e sucesivos fillos. E nos preocupa e animamos a xente a ter fillos, e por eso, desde o punto de vista fiscal, as parellas de 2 fillos ou unha persona que teña un fillo en unha familia monoparental vai a ter as mesmas desgravacións fiscais que unha familia numerosa. Eso sí, tamén as familias numerosas incrementarán o doble as desgravacións do terceiro e do cuarto fillo. Había 12.000 plazas en escolas infantís cando chegamos e ahora hai 25.000. Pensamos que iso é o que lle interesa a xente. O que lle interesa a xente é saber que temos un compromiso inesquecible cos maiores, cos pais, coas nais, cos avós. E por iso hai 6.000 plazas máis de residencias da terceira idade, e por iso, cando chegamos, cobraban 14.000 a lei de dependencia, e hoxe a cobran 61.000 personas todos os meses.
Eso é o compromiso cos maiores. Creo que deso se debe de falar. Mirade unha das cousas que tamén dicen por aí durante tanto tempo, que ao mellor algunha xente cree que é verdad, que de Galicia se marcha todo o mundo, que aquí non ven nadie. Resulta que cando chegan as estadísticas do Instituto Nacional de Estadística do Ministerio X, dice saldos, entradas y salidas en Galicia, año 2009, año 2019, entradas, 47.000 personas más de las que salieron. Por tanto, si fomos quen de manter 2.700.000 habitantes, a pesar de perder 18.000, 15.000 todos os anos como diferencia entre os que nacen e os que fallecen, foi porque, por exemplo, o ano pasado chegaron a Galicia 14.000 personas máis das que saíron. Queridos amigos, a nós nos interesa que no rural se poda vivir, e sobre todo que se poda vivir do rural. Mirade, nunca se produxo tantas toneladas de carne de vacuno, de porcino ou avícola como ahora. Nunca fixemos e colleitamos tanto viño de calidade como ahora, que exportamos de cada 5 botellas unha. Nunca fixemos tantos hectolitros de viño con calidad. Nunca tivemos tantas toneladas de leite como ahora. Xamais. Estuvemos outro día en Trazo, coa alcaldesa. 257 vacas había ali. 3 millóns de facturación. Entre 3 personas. Esa é a Galicia que queremos. A Galicia que produce leite, que concentra os establos e que incrementa a súa base territorial para abaratar os custes da forraxe e do millo. E por eso estamos intentando concentrar, sin perder a propiedade, para que a xente alugue os seus prados, sin perder a propiedade. A Xunta de Galicia sexa garante de pagar mes a mes o precio do aluguer e que veña xente que poña ese prado a producir e, por tanto, a disminuir os custes de alimentación do gando para seguir producindo leite de calidade. Se fixeron investimentos potentes no sector dos queixos. Un queixo pode levar entre 9 e 12 litros de leite. Se fixeron inversións importantes no sector dos iogures. E agora se acabou unha inversión importante nun concello cerca, en Curtis, para facer proteína seca e sueros, e nata e crema. Por tanto, para transformar o leite, e para que esa transformación e ese valor engadido se quede en Galicia. Nunca tanta madeira vendimos e nunca tantos árbores tivemos nos bosques do país. Cando dicen que no rural non o cuidamos, pois temos a maior produción da historia do rural. E aquí que non hai costa, e esta mañá tiñamos en Santiago no auditorio un acto para explicar a nosa política pesqueira, pois tamén falábamos diso. En os últimos 10 anos incrementamos a cuota de pesca un 70%. E resulta que exportamos 2.200 millóns de euros. E resulta que do sector do mar viven 44.000 familias. E resulta que o marisqueo e a baixura, e a pesca fresca e a pesca conxelada e a conserva e os mexilóns, as bateas, pois nos sitúan dentro dos 10 países do mundo máis exportadores, por riba de Xapón e por riba de Islandia. Por eso, cando dicen que non cuidamos o rural ou o sector primario, simplemente nos están engañando. E proba de que a economía funcionou é que durante 5 anos exportamos máis que nunca. E proba de que a economía funcionou é que nos últimos 10 anos a renta per cápita dun galego subiu máis que a media do resto de España. E proba de que isto é así é que a nosa economía levaba crecendo 5 anos consecutivos. Algúns deles por riba da media de España. E proba diso que hoxe temos máis de 40.000 personas afiliadas máis á Seguridade Social antes do COVID que cando empezamos no ano 2016, nos últimos 4. E somos a segunda comunidade autónoma onde máis baixou o paro nestes últimos 4 anos. En xuño, no mes pasado, en Galicia baixou o paro 6.000 personas e en España creceu 5.000. E as afiliacións á Seguridade Social aumentaron 10.000. Por tanto, queridos amigos, eu veño aquí a pedir o voto e a dar conta do que fixen cos votos que nos díxedes durante os últimos anos. Non vimos aquí a pedir. Vemos a pedir e a rendir contas, como debe ser. Que fixo vostede coa confianza que depositamos maioritariamente durante os últimos 11 anos?
Se nos convence do que fixo, terá vostede unha prórroga do contrato. Se non nos convence, fora. É así a democracia. Hai outros que veñen aquí pedindo confianza sin acreditar nunca ter xestionado nada. Hai xente que ven aquí pedindo ser presidente da Xunta sin xestionar un euro público na súa vida. Eu, dende logo, non me deixaría que me opere alguén que nunca entrou nun quirófano. Eso vos lo podo asegurar, porque esas cousas son serias. Non é unha broma. Mirade, seguro que cometí moitos erros durante estes anos, pero vos podo asegurar que o que intentei foi cumplir co meu deber. Ás veces de forma adecuada e outras veces con erros, que os lamento. Pero se hoxe podo estar diante dos galegos con independencia do resultado electoral do que produzo o domingo, se hoxe podo estar aquí, é porque intentei acertar. E o equipo dos conselleiros que tuvemos durante este tempo e o equipo dos parlamentarios que estuveron apoiando o goberno e aprobando leyes no Parlamento defendendo os intereses da maioría, podemos estar hoxe aquí para decir: intentei cumplir co meu deber, nunca tomei decisións en contra de Galicia e sempre defendín os intereses de Galicia. E agora que me volvo a someter ás urnas, vos quero decir que quero seguir cumplindo con Galicia. Quero seguir defendendo os intereses de Galicia. Quero seguir defendendo Galicia contra calquer tipo de prioridade que deixe os galegos atrás. Non vou a pedir ser máis que ninguén, pero non vamos a aceptar ser menos que os demais. Non vamos a ter ningunha atadura e ningunha hipoteca que non sexa o voto mayoritario que salga das urnas. Non vamos a pactar en contra das urnas, senón que queremos gobernar de acordo coas urnas. E por eso vimos aquí a pedirvos a vosa confianza e o voso voto. Poderá gustar máis ou menos o que digo, pero nunca prometín imposibles. Pero sí me comprometín a facer o posible para intentar buscar solucións ante as dificultades. E poderá gustar máis ou menos o que fago, pero intento facer sempre o que digo. E por iso, cunha política de coherencia, que neste momento ten un gran valor, con esa política de coherencia me presento aquí libremente para pedir o voto das persoas libres, que o único que lle interesa é que Galicia vaya ben. Que Galicia sexa unha comunidade solvente, sólida e unida. Que Galicia sexa un pobo libre que decide libremente o seu presidente e que decide libremente o Parlamento. Eu veño aquí para dicirvos que o estamos facendo ben, desde logo, mellor que os demais. Non hipotequemos 4 anos por un día de relaxación. Non hipotequemos 4 anos de recuperación, de progreso, de benestar por relaxarnos o próximo domingo e non ir a votar. Prestémoslle 15 minutos a Galicia para ganar 4 anos. Prestémoslle 15 minutos para ir aos colexios electorais para superar a pandemia como superamos o peor da pandemia, pero aínda nos quedan os brotes que temos e que seguiremos tendo nos próximos meses, nos próximos semestres e nos próximos anos. Por eso, queridos amigos, hai que seguir xestionando con seriedade. E para xestionar con seriedade hai que ter experiencia. Entre un experimento e a experiencia está o día e a noite. Entre persoas que traballaron durante todos estes anos e persoas que chegan a aprender, quédome coas que traballaron. Queridos amigos, eu remato xa. Vos podo asegurar que non sería un erro histórico dar por feito o que dicen as enquisas. As enquisas dicen moitas cousas. Durante o ano 2009 nos decía que íbamos a perder as eleccións. E por resulta que na última semana o Partido Popular de Galicia visitou aldeas, lugares, parroquias. Durante unha semana o Partido Popular de Galicia pateou todos os concellos. E durante unha semana que nos faltaban un par de escanos para a maioría, conseguimos esa maioría. E iso mudou a historia do país. Eso mudou tamén a historia de España. E Galicia fixo historia e eu que vos propoño volver a facer historia. E a historia consiste en gañar por 4ª vez unha maioría absoluta neste país. Esa é a historia que vos convoco e que vos convocamos a seguir traballando por este país con honradez, dicindo a xente a verdad
xestionando a realidade e, en definitiva, non tendo máis amigos que os galegos e as galegas. Si confiades neste goberno, que acredita experiencia, certezas e xestión, e sin confiades neste galego, que vos pide volver a ser presidente, solamente me queda pedirvos que vayades a votar para facelo posible co voso voto, para que ninguén cambie o voto que queredes votar, para que ninguén cambie a nosa historia, para que ninguén poda decir que en Galicia entramos neste momento de crise, neste momento de deuda, neste momento de ERTES, no momento onde hai 260.000 familias en ERTE que non saben se en setembro van a poder traballar ou non. Neste país, España, donde o Banco de España dice que vamos a chegar ao 24,7% de paro, é dicir, 6,5 millóns de parados. Neste país onde o Banco de España dice que vamos a ter unha deuda pública hasta o ano 2050 que vai a superar o 120% de toda a riqueza do país. Neste país donde lamentablemente aínda non somos conscientes da crise económica que temos, porque a todos nos deron un tranquimacín, que son os ERTES. Como cobramos o 70%, malo será. No, porque a partir do 30 de setembro se acabou o tranquimacín do 70%. E agora temos que ir ás empresas. E haberá empresas que non podan facturar porque non ten quen compre. E entón entramos na dinámica esa que señala o Banco de España. Paro, deuda, déficit, dificultades. Xa as vivimos as vacas fracas no ano 9, pois agora, lamentablemente, espero que dure menos, pero lamentablemente vai ser peor. E non o digo eu, o dice o Fondo Monetario Internacional, a OCDE, a Unión Europea, o Banco Central Europeo, o Banco de España. Por iso, queridos amigos, vos digo, mirade, veñen curvas, e vou levar un conductor experimentado, e vou levar alguén que leve conducindo durante algún tempo. Non é bo facer unha viaxe por unha montaña con xente que non ten carné de conducir. Eso non yo recomendo a nadie. E como eu quero a Galicia o que lle recomendo é que vote en liberdade o 12 de xullo e que vote para que Galicia siga o seu camiño. Os camiños que levan a Santiago e os camiños da maioría e da unión. Vos espero nas urnas. Moitísimas gracias. Moito ánimo. Vamos a votar o 12 de xullo pola liberdade, polo benestar e pola riqueza do país. Moitas gracias. Galicia moito, moita Galicia, penaloito, festa ledicia, chea bondosa de vida. Galicia moito, moita Galicia, flores, froitos, espiños, espiñas, a natureza é raíña. Galicia moito e por todo o mar, húmedo ceo e terra cha. Galicia donde doxe mañá, Galicia eterna, Galicia xa. Galicia é moito, moita Galicia, noutro tempo, nestes días, e os que veñan a benvida. Galicia é moito, moita Galicia, arte a roubo de antoloxía, a nosa historia e xeografía. Galicia é moito el are fogar, avoa, nai, muller, filla e irmá. Galicia é fecho do mal ollar, Galicia aberta de par en par. Fora meigas, veña fía, turuxo e bruxería, veña cougo, romería, a nosa sabiduría que de ouro é un tesouro, repenicar de todos. Canta doce, canta forte, canta moito, canta coro.
seu conto, o que sinto e se escoito, o cantar duns dos outros. A noso siento-me un pouco, os das presas, os de amor. Moita Galicia que moito, moito é todo. Galicia é moito, moita Galicia, pena loito, festa ledicia, che abondosa de vida. Galicia é moito, moita Galicia, flores, froitos, espiños, espiñas, a natureza é raíña. Galicia é moito e por todo o mar, húmedo ceo e terra chá. Galicia donde doce e mañá, Galicia eterna, Galicia xa. Galicia é moito, moita Galicia, noutro tempo, nestes días, e os que veñan a benvida. Galicia é moito, moita Galicia, arte a roubo de antoloxía, a nosa historia e xeografía. Galicia é moito elar e fogar, avoa, nai, muller, filla, irmá. Galicia é fecho do mal ollar, Galicia aberta de par en par. Fora meigas, veña fía, turuxio, bruxería, veña cougo, romería, nosa sabiduría que de ouro é un tesouro, repenicar de todos. Canta doce, canta forte, canta moito, canta coro. Co seu conto, o que sinto e se escoito, o cantar duns dos outros. A noso siento-me un pouco, os das presas, os de amor. Moita Galicia que moito, moito é todo. Galicia é moito, moita Galicia, pena loito, festa ledicia, che abondosa de vida. Galicia é moito, moita Galicia, flores, froitos, espiños, espiñas, a natureza é raíña. Galicia é moito e por todo o mar, húmedo ceo e terra chá. Galicia donde doce e mañá, Galicia eterna, Galicia xa. Galicia é moito, moita Galicia, noutro tempo,
Galicia, arte a roubo de antoloxía, a nosa historia e xeografía. Galicia é moito elar e fogar, avoa, nai, muller, filla e irmá. Galicia é fecho do mal ollar, Galicia aberta de par en par. Fora meigas, veña fía, turuxo e bruxería, veña cougo, romería, a nosa sabiduría que de ouro é un tesouro, repenicar de todos. Canta doce, canta forte, canta moito, canta coro. Co seu conto, o que sinto e se escoito, o cantar duns dos outros. A noso siento meu povo, os das presas, os de amor. Moita Galicia que moito, moito é todo. Galicia é moito, moita Galicia, pena loito, festa ledicia, che abondosa de vida. Galicia é moito, moita Galicia, flores, froitos, espiños, espiñas, a natureza é raíña. Galicia é moito e por todo o mar, húmedo ceo e terra chá. Galicia donde doxe mañá, Galicia eterna, Galicia xa. Galicia é moito, moita Galicia, noutro tempo, nestes días, e os que veñan a benvida. Galicia é moito, moita Galicia, arte a roubo de antoloxía, a nosa historia e xeografía. Galicia é moito elar e fogar, avoa, nai, muller, filla e irmá. Galicia é fecho do mal ollar, Galicia aberta de par en par. Fora meigas, veña fía, turuxo e bruxería, veña cougo, romería, a nosa sabiduría que de ouro é un tesouro, repenicar de todos. Canta doce, canta forte, canta moito, canta coro. Co seu conto, o que sinto e se escoito, o cantar duns dos outros. A noso siento meu povo, os das presas, os de amor. Moita Galicia que moito, moito é todo. Galicia é moito, moita Galicia, pena
nosa de vida. Galicia é moito, moita Galicia, flores, froitos, espiños, espiñas, a natureza é raíña. Galicia é moito e por todo o mar, húmedo ceo e terra cha. Galicia donde doce e mañá, Galicia eterna, Galicia xa. Galicia é moito, moita Galicia, noutro tempo, nestes días, e os que veñan a benvida. Galicia é moito, moita Galicia, arte a roubo de antoloxía, a nosa historia, xeografía. Galicia é moito, ela de fogar, avoa, nai, muller, filla, irmá. Galicia é fecho do mal ollar, Galicia aberta de par en par. Fora meigas, veña fía, turuxo e bruxería, veña cougo, romería, a nosa sabiduría que de ouro é un tesouro, repenicar de todos